Máis que nunca, Meaño é o corazón do Salnés. Na Praza Nova de Dena loce xa esta singular estrutura. Todos conocemos a Meaño como o sobrenome do corazón do Salnés pola súa ubicación. Eu plantexei a idea a unha persona, esa persoa axudoume a localizar as persoas idóneas para poder desarrollalo, falamos con esas persoas, nos dixeron que sí, e a partir de aí, de xeiro turista, levamos 2 meses traballando no tema. E o resultado un xigante corazón sobre unha estrela de 7 puntas, unha por cada parroquia meañesa. A verdade é que quedou un precioso, e o que queríamos é poñer un poquinho de ilusión e de cor nestes tempos tan difíciles que nos toca vivir. Entonces, o objetivo era iso, promocionar o nome de Meaño, axudar tamén ao comercio, tamén temos, está suxeito, está anclado nunha plataforma que é unha estrela con 7 puntas, entonces cada punta ten unha parroquia, entonces é como símbolo de unión, e tamén para poñer algo de cor e de ilusión neste tempo de Navidades. E sen pretendelo, o Concello mesmo se adiantou a Vigo no acendido de Nadal. Non era esa a finalidade, repito, a finalidade como unión das 7 parroquias, promocionar Meaño como corazón do Salnés e poñer un pouco de ilusión e cor. Esa é a finalidade non era adelantarnos a Vigo. Pero bueno, sí que cadrou ben, sí. O resto do alumeado acenderase a finais deste mes, mantendo o orzamento do ano anterior, en torno a 14.000 euros. Noso orzamento que tiñamos xa do principio de ano, nadie sabía que iba a suceder esta pandemia, temos un orzamento para a luz de Nadal e ímolo a manter no que temos no orzamento, que é igual co ano anterior. Porque entenden dende o Concello, o alumeado non só serve para alegrar un pouco máis as rúas, senón tamén para animar as compras no comercio local.